Ora, estamos no Nadal, no tempo de inverno, de abrigo, de lareira, de pedir desexos e de cantar panxoliñas. Xa empezamos a ver ruas cheas de luces, todo está decorado, as tendas están cheas de saborosas sobremesas típicas destas datas. Pero ata fai pouco tempo, isto era moi diferente en Galicia. Coñecedes algunhas destas tres tradicións do Nadal galego? Por unha banda temos ao Papá Noel galego, o apalpador ou apalpabarrigas, un vello carboeiro que vive nas montañas. Usa boina, casaco remendado e aliméntase de lambres e xabaríns. Na noite do 31, baixa das aldeas e apalpa as barriguiñas dos nenos e nenas que dormen. Se teñen a barriga chea, di así estades todo o ano e marcha deixándoles castañas quentes. Aínda que agora expandeu todo o territorio e xa traballa por toda a comunidade, comezou por unha zona moi pequena na parte oriental de Galicia. Alguén escoitou falar da cachopa ou tizón de Nadal? Pois o tizón de Nadal é un toro de leña grande que se pon a arder nas lareiras dos fogares o día de Nadal e queda ardendo todo o Nadal ata Reis. Logo, os restos de tizón gárdanse porque posúen propiedades máxicas. Os días de tormenta bótanse a arder para espantar as treboadas. Así se adoitaban estendelas polos campos como un amuleto de boa sorte para afastar o mal e garantir unha colleita fértil. E por último, no Día de Reis, nas comarcas de Vigo formábanse os ranchos de Reis, uns grupos de mozas e mozos acompañados dun gaiteiro, dun tambor e dun bombo. Ian polas aldeas cantando, bailando unhas danzas propias do Nadal, hainas con paus, castañolas e con arcos. Relataban a viaxe e a adoración dos magos e o nacemento de Xesús. Ao rematar, pedían o aguinaldo e a dona da casa, obsequiábaos con chourizo, ovos, broa e no mellor dos casos con algunha peseta. Bo Nadal e Ventureiro 2026. Que o novo ano veña cargado de ilusións, aprendizaxes e proxectos que nos fagan medrar como comunidade. Grazas por formar parte desta gran familia do CEI de Vilatuxe. Vémonos despois de Reis. Adeus!